Bueno, ahora vamos colaborar con os compañeiros. Acabamos de recibir unha chamada de unha cociña que está ardendo dentro do interior dunha vivenda. Sí. Lo apagó el propietario con el extintor de la comunidad, ¿eh? Ya lleváis dos salidas, ¿no? Hoy pinta mal esto, si se va a entrar de servicio y empezar a comunicar. Tuvo suerte, bastante suerte, porque tenía campana aquí y los fuegos están aquí. Muy pegados. No. Vale, no coincide. Pero te dan como ladeado. Que si llega a prender... Claro, más fácil que prendan los muebles. Que... Si se prende la campana... Parece ser que era a cociña unha foto que deixaron ao lume ou estaban probando ou unha cosa así. Están os compañeros revisando ahora todo. Estaban mirando para estar todo controlado. Pero bueno, parece que está todo solucionado. Vamos. Retiramos logo. Venga. Veñamos a este edificio no que había ardido unha cociña. O propietario xa a tiña apagada. Non obstante, houve que intervir bombeiros, tuvo que subir a cociña para comprobar que non haya gases, que non haya nada tóxico e que non quedara nada que pudera dar lugar a outro incendio. Non houve feridos, bombeiros prácticamente non tuvo que intervir e abandonamos o lugar sin máis. Delta 10, me recibes? Bueno, a relación que temos a Policía Local cos outros corpos que actúan tamén aquí dentro do municipio, que son a Guardia Civil, a Policía Nacional e a Policía Autonómica, é unha relación moi boa, sobre todo en chamadas de peleas, en chamadas de seguridade cidadá, na que é necesario intervir moitos efectivos, non hai ninguna rivalidade, todo o contrario, é un clima de axuda e de colaboración.